Boa tarde a todas e a todos e benvidos a este pleno ordinario do mes de xaneiro. Imos a comezar na parte resolutiva. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén quere comentar algo. Nada. Procedemos a recoller o sentido do voto. Votos a favor? Unanimidade. O punto número 2 é o expediente 1860 do presente, do ano 2025, é a revisión do oficio das bases do proceso selectivo para a cobertura temporal de 7 postos de profesora de música. Paso a palabra á señora Gómez. Gracias, alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Este punto é a continuación do procedemento de revisión do oficio iniciado por acordo plenario no mes de setembro. Naquel momento acordouse a apertura do procedemento e concedeuse o correspondente trámite de audiencia ás persoas interesadas. Ese prazo de alegación xa foi debidamente cumprido, polo que agora o que corresponde é seguir avanzando no procedemento conforme establecido na normativa e aos informes técnicos que constan no expediente. Non estamos, polo tanto, ante un novo debate nin ante unha decisión improvisada, senón ante un desenvolvemento normal dun procedemento regrado iniciado correctamente con todas as garantías xurídicas. Moitas gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de entrar na materia, felicitar públicamente dende o Grupo Municipal Popular a señora López Moreno polo seu novo nomeamento e desexamos o mellor dos tinos, porque os seus acertos serán os acertos da provincia. Tamén darlle públicamente algo que xa fixamos en privado, o pésame ao compañero Pillado Mon polo pasamento da súa nai. Dito isto, este é un proceso que xa se iniciou hai 2 anos. Se o proceso fora normal, xa coas bases de hai 2 anos xa terían que estar solucionado hai cando menos un ano, no peor dos casos. Pero lembramos que no anterior pleno de setembro, que xa veo este punto novamente, houve un erro nas bases, cometeuse un erro a hora de redactar as bases e creouse unha inseguridade xurídica para os traballadores da Escola de Música, unha inseguridade xurídica que non... A día de hoxe, 2 anos despois, ainda non se solventou e que, tense que solventar de algún xeito. Esperemos que esta vez sexa de forma definitiva. O que si nos chama a atención é que sigan facendo oídos xordos ás advertencias que lles estamos a facer, que son polo ben de todos, antes de que vayan a peor, no tema do funcionamento da Escola de Música. A Escola de Música, ao longo deste mandato, non parou de perder alumnos. Non sabemos se parte desa problemática que hai ben derivada do que xa advertimos no anterior pleno e que non se solventou. Hai persoal da Escola de Música que non está a cumplir co seu horario laboral. Estáse a pagar un salario e non está cumplindo coas horas que lle corresponden. E non se tomaron medidas, tal e como nos trasladaron. Así que, vostedes verán en que despilfarran os cartos dos veciños e veciñas de Burela. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, si, por matizar do que acaba de dicir o señor Rouco, o procedemento que temos este pleno, que é a revisión do oficio, iniciouse no pleno de setembro, non hai 2 anos. Fai 2 anos foi cando se abriu o procedemento para as bases do proceso selectivo, por matizar o que realmente non era así de todo como vostede o decía. Repito, o procedemento de revisión do oficio iniciouse no pasado mes de setembro no pleno ordinario. Ben, como xa adiantou a compañera Lina Gómez, o procedimento segue o seu cauce. Agora o que se propón é, despois de non recibir alegacións no prazo que se abreu, é declarar nulo precisamente ese procedimento, pero mantendo a vixencia dos contratos formalizados e destacando a boa fe de quen o sacadou, porque realmente así foi. E iso que queremos que hai que poñer en valor, porque sendo un concepto xurídico da boa fe, pois que ben queremos que, evidentemente, os menos responsables son os traballadores, os mestres que acadaron esos contratos e acadarnos, evidentemente, de boa fe. En todo caso, sí que nos dá pé a poder manter os tempos que máis favorecen o funcionamento da escola e poder sacar de novas prazas que non se poideron correr. E para rematar esta quenda, señor Rouco,
Xa sei que é certo que dende 2023, por exemplo, sí que foi diminuindo o número de alumnos. No anterior pleno, cando se me preguntou, din esas cifras de alumnos que foran disminuindo e dixen que na matrícula que ainda estaba aberta dese ano xa iba por 93, creo que dera o dato, ahora son xa máis de 96 os alumnos da Escola de Música, así que neste último ano aumentou o número de alumnos por, de novo, matizar unha información que deu que non era de todo correcto, máis nada por agora. Señora Gómez. Señor Eiroa, perdoe. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Xa deben estar acostumbrados a que non pase por aquí, pero bueno. Moitas grazas, señora presidenta, boa tarde tamén ao resto de concelleiros, concelleiras, ao público aquí presente, e que nos pode estar a seguir polos medios telemáticos. Ben, despois de revisar toda a documentación que obra no expediente, pois hoxe vimos a tratar aquí este punto con sensacións encontradas, non? Bueno, cabe recapitular e para que a veciñanza sexa un pouco consciente do que falamos, que este é un expediente de contratación de profesores de música que se levou a cabo a principios do ano 2024. Fixéronse unhas bases, fixéronse unhas bases para levar adiante ese proceso e, bueno, houve xente que se percatou que esas bases non eran acordes á legalidade e fixeron unha reclamación. Bueno, o proceso segueu, obviando esas reclamacións. Efectivamente, en setembro de 2025, por fin se atenderon a esas reclamacións, unha vez que xa ese proceso de contratación xa foi avanzando, e xa topámonos aquí, pois, en que, efectivamente, se dá conta de que aquelas bases non se correspondían á legalidade vixente, por tanto, podese dicir que a boca grande, así ningún problema, eran unhas bases ilegais, e non quero entrar en polémica, simplemente ilegal, por definición da RAE, é algo que non vai acorde á legislación vixente. Entón, claro, despois de todo isto, valoramos distintas opcións para vir ao debate de hoxe. Valoramos facer mención á falta de rigor e de traballo deste goberno do Concello de Burela, pois para dar solucións aos problemas e situacións anómalas de distintos expedientes, non só con este, sino de outros que tamén existen, que, como dixen, este expediente trata de 2024, de comezos, se non recordo mal, de xaneiro de 2024 se trataba ese expediente de contratación. Estamos en xaneiro de 2026, entón, bueno, pasaron estes 2 anos e, de momento, pois non vai quedar solucionado. Aquí estamos diante de outro trámite que seguiremos avanzando nele, pasarán os meses hasta que se solucione definitivamente. Ben, si, non nos enganemos. A única razón desta demora é simplemente a falta de responsabilidade para querer solucionar. Poderíamos facer mención de todo isto? Sí, poderíamos, pero para que? Do mesmo xeito, tamén valoramos mencionar a soberbia que caracteriza a este goberno, unha prepotencia que lles impide atender a razóns e as reclamacións de distintos procesos, este un deles, polo que hoxe estamos aquí tratando este punto, xa que se interpuxo, como ben dixen antes, unha reclamación ao pouco de iniciar ese proceso que non se fixo ningún caso, fixose caso omiso totalmente para ao final darlle a razón a esa persona que reclamou nese sentido, non? Poderíamos mencionar todo isto? Poderíamos, pero para que? Tamén poderíamos mencionar, como dixen antes, a ilegalidade na tramitación deste proceso. Volvemos á definición de ilegal da RAE, que é que non se acorda a legislación vixente. Como noutros aquí tratados. Podemos empezar a enumerar distintos expedientes aos que tuvemos que volver unha e outra vez a traelos aquí a debate, porque había esa situación, non? Poderíamos facer mención de todo isto? Poderíamos. Para que? E como valoramos mencionar todo isto, realmente, para, no fondo, para nada. Pero mire, mencionámolo e quedámonos tranquilos. Moitas gracias.
Ahora sí, señora Gómez. Bueno, como xa se explicou, este asunto ven do pleno de setembro e forma parte dun procedemento de revisión de oficio xa iniciado, no que se respetaron todos os trámites legais, incluído o prazo de alegacións que xa rematou. Entón, o que facemos hoxe é simplemente continuar ese proceso conforme a lei. Non hai nada máis. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Recalco non moi ben o portavoz do Grupo Mixto, o proceso de asentamento das plazas iniciouse no ano 24, a comezos do 24. Por situacións anómalas, houve que facer unha revisión en setembro. E agora, 2 anos despois, ainda non están asentadas esas plazas. Se houbera feito ben a principios do ano 24, a día de hoxe, xa habería consolidadas 7 plazas da Escola de Música. E non é así. Pero, bueno, cada un pode darlle a volta que queira. A realidade é esa. No ano 24 comezouse un proceso. Este procedimento sí que empezou en setembro do ano pasado, pero o proceso da consolidación das plazas empezou a principios do ano 24. E con respecto ao tema do alumnado, é indiscutible, as cifras son as que son, que ao longo neste mandato, o número de alumnos da Escola de Música é inferior ao mandato anterior. Netamente inferior. É incontestable. A pesares de que, bueno, intentaron aí meter así, creo que algunhas asignaturas novas para a ver se sumaban máis alumnos e tal. Non, pero é incontestable. Eso, oia, cada un ten que asumir as responsabilidades das súas áreas, señor Pillado Mon. Non pasa nada por recoñecer que as cousas non se están facendo ben. Vale. Creo que os veciños e as veciñas están cansados de tanto subalos fora. Queren máis profesionais da política, como a vostede, responsables. Neste asunto, a nosa postura sigue sendo a mesma. Houve un erro cometido por este goberno neste proceso e, bueno, é o propio goberno que o ten que emendar. Nese sentido, houberanos gustado que se houbera feito antes, pero, por desgracia, foi así. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, por contestar, ir do pouco a pouco, sinalou o señor Eiroa que o proceso seguiu e que subieron as reclamacións e que había, realmente non subiu. O que pasa é que se considerou que a reclamación era dunha persoa que aceptara as bases. Cando alguén se presenta a aceptar as bases, entón era discutible que pudera reclamar aceptando as bases. Así, creo que, se non recordo mal, se lle concedeu a unha das súas alegacións unha aceptación parcial. Pero, bueno, despois fala de falta de rigor e de traballo, pero claro, para darse conta deso hai que ter rigor e traballo tamén na labor de oposición. Fálase dos problemas de contratación. Os problemas de contratación na Escola de Música non son de 2023. En 2019, en 2020 xa hai informes contrarios de técnicos deste Concello con respecto á contratación de persoal, de mestres na Escola de Música, pero entendo que vostede, señor Eiroa, non estaba, pero a outra parte da oposición, o portavoz neste caso particular, sí que estaba, e daquela, polo que sexa, polo que fora, non lle preocupaba tanto a contratación na escola da música, pero, bueno, naquela época xa había problemas de contratación, non é algo que inventáramos nós, non é algo que fomentáramos nós, os problemas de contratación de mestres na Escola de Música. Logo, vostede fai como unha reflexión que di que podría facer mención, ou preguntar, ou facer máis debate, que non o fai, pero pa que? Home, en principio porque a súa obriga como representante da oposición fiscalizar e debater con nós os temas que temos a pleno. Claro, pero eso hai que ler o expediente completamente, hai que preguntar, hai que interesarse, hai que enterarse, poden vir falar con nós, poden vir falar con os técnicos, hai que facer ese traballo, pero por eso, como hai que facer ese traballo, será por eso que non se preguntan por que os pasan as cousas ou non van máis aló, porque claro, hai que facer ese traballo. Volvo a puntualizar, señor Rouco, dixo que era indiscutible que cada ano había menos alumnos que o ano anterior. Xa lle dixen que este ano hai máis alumnos que o ano pasado. Sí que é certo nos anteriores anos, pero esta anualidade hai máis alumnos que o ano pasado. Non é para tirar coite esa cifra, pero hai máis alumnos que o ano pasado. Xa lle digo eu, había 80 e pico o ano pasado. Sí que o dixo, aparte na primeira intervención, dixo ano a ano, que o tiña que apuntar. Pero, bueno, non vai ser o foco do noso debate, non vai ser iso. Sí que dice vostede, claro, que
metimos unhas asignaturas novas, en concreto foi unha asignatura nova para que houbera máis alumnos, pero entón eso está mal. Crear unha asignatura na Escola de Música para atraer máis alumnos non entra dentro das miñas obrigas como responsable da escola, porque ao mellor non, ao mellor eu pensei na miña inocencia que crear unha asignatura, produción musical, que está tendo bastante éxito, e ten máis alumnos que pensábamos que iba a ter, e que é moi atraente para calquera estudiante de música ou para calquera persoa que queira desenvolverse nese ámbito. Incluso tamén fixamos en paralelo un obradoiro con Nuno Pico de Grande Amore tamén para a mocidade, para que pudera acceder a esa materia, tamén faga de pé a matricularse nesa asignatura. Queremos que iso é fomentar que a Escola de Música teña máis alumnos e que teña máis implantación social dentro de Burela, da nosa vila. É que eu quería, ou creo firmemente, que iso está dentro das miñas obrigas e que é parte da miña labor como concelleiro delegado que leva a Escola de Música, porque teremos que traballar para fomentar que haxa máis alumnos na Escola de Música. E creamos unha asignatura que creemos que é interesante, baixo o criterio, evidentemente, do claustro de profesores, para que haxa máis alumnos na Escola de Música e atraer a máis persoas de Burela á Escola de Música. Queremos que iso, desde logo, non é achacable ao noso debe e non é un erro na nosa xestión. Pode haber moitos outros que, como sabe, nós reconocemos os erros, porque nós sí que nos equivocamos ás veces, como calquer humano, pero, en definitiva, queremos que en eso estamos, intentando corrixir un erro, e agora o procedimento é, como lles digo, temos uns tempos marcados para que este procedimento invada o menos posible o normal funcionamento da escola, e queremos que do momento estamos a conseguir. Así que moitas grazas. Señor Eroa. Sí, moitas grazas, señora presidenta. Ben, señor Pillado, eu tiño aí por un concelleiro honesto, e a verdade é que esta intervención dame que pensar, Dixo vostede, polo menos hacia min, dixo dúas mentiras. A primeira, eu en ningún momento falei de problemas de contratación, non sei por que me achaca a min que diga dos problemas de contratación. Eu non puxen, nin dixen, se quero volvolle a ler todo o que dixen para que vexa que non dixen nada de problemas de contratación. Segundo, que non pregunto. Vostede non estivo na Comisión de Información do luns. Pode dicir a señora Gómez, ou a señora alcaldesa, o señor secretario, o señor Rouco aquí ao meu lado, e a señora Fernández, si preguntei. É máis, fíxese si preguntei que por fin entendín cal era o problema deste expediente, que, bueno, nun pleno anterior fixenme aí un pequeno lío, xa comentarei máis adiante, fixenme aí un pequeno lío, e por fin, mira si preguntei que por fin o entendín. Vostede está aquí, pero non escoita. Eu, mire, ao final dixen, despois de decir esas mencións, de facer esas mencións, e facer un pouco, bueno, facer aí un pequeniño ruxe, non? Con todo iso, dixen, para que? Pero despois que? En realidade, nada, para nada. Pero bueno, polo menos, mencionámolo e quedámonos tranquilos. O sea, que o fago. Non quería facer un xogo así un pouquiño destes políticos que teñen os grandes partidos. Non digo, pero digo, e bueno, e queda así. Señor Pillado, non me fale de rigor, por favor. É que realmente, despois de dicir a primeira parte, tampouco tiña moito máis que decir. Como ben se dixo, as excusas do señor Pillado, este é un proceso que se elaborou cunhas bases ilegais. Non este proceso que estamos a facer aquí hoxe, nin o que se comezou en setembro de 2025. O proceso de contratación dos profesores que se fixo en xaneiro de 2024, cunhas bases ilegais. Poderán poñer a excusa que máis rabia den, intentar buscar, non é que primeiro aceptou, despois reclamou, é que... Ilegais. E así con todo, e ao final, claro, como outros expedientes, a xente ten que chegar non sei, aos tribunais, ou ten que chegar a outras instancias para que se lles faigas caso, porque vostedes non fan caso. Ben, como dixen, efectivamente, sei que recoñezo que no anterior pleno que se tratou, nese pleno de setembro, me fixera un pequeno lío co problema, realmente, non? Pero ahora entendino. Tamén non entendín gracias a un vídeo que houve por aí nas redes sociais, un vídeo humorístico no que se mostraba a miña persoa nese lío que tiña, que eu entendía, bueno, a ver, o problema
a ver se agora digo ben, se non me fan outro vídeo, é que se está solicitando unha categoría A2, e para esa categoría, que se está promovendo unha categoría A2 para os profesores, e para esa categoría ten que solicitarse un título universitario, cando se estaba solicitando un título de menos nivel. Eu estaba no anterior pleno, estaba entendendo ao revés, o sea, que se estaba solicitando un título universitario, para unha categoría inferior. Efectivamente, bueno, a xente que nos ve e está aí avispada, pois, activoume esa curiosidade de poder aprender. E o ben aprendido non se olvida. Tamén tiven un debate vostede, señor Prillado, co tema de reducción de alumnos da Escola de Música, que eu nunha ocasión dixera que se reducira un 40% e vostede corrixírame que non fora un 40%, que fora un 32%. E resultoume curioso que, aínda que vostede querendo matizar o dato, dicía con todo orgullo, vostede, como responsable da Escola de Música, que só se reducira un 32% o alumnado da Escola de Música. Que non era un 40%, como dixera eu, que me estaba equivocando, que estaba dicindo unha falsedade, que estaba mentindo, que non era un 40%, que era un 32%. Era unha diferencia de 6 alumnos, ese 8%. Era unha diferencia de 6 alumnos dos datos que tiña eu aos que proporcionou vostede nese día. En fin, é que tampouco vamos entrar moito máis. Efectivamente, este é un trámite que hai que facer, pero hai que facelo 2 anos despois de que o goberno do Concello de Burela non atenda reclamacións, non atenda a veciñanza, cree os problemas a estas persoas que está creando, e así vamos. Moitas grazas. Ben, recollemos o sentido da votación para este punto. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. Un voto en contra. Abstencións. 5 abstencións. Ben, pasamos para o seguinte punto, o expediente 2149 do ano 25 e a conta xeral do orzamento do exercicio 2024. Paso a palabra á señora Hijo. Gracias. Boa tarde a todos e a todas. A conta xeral é basicamente unha foto das fianzas do Concello. Canto se ingresou, canto se gastou e cal é a situación económica. Aprobar esta conta permite que organismos externos e independentes revisen esta información e garantan que todo se fai con control e con rigor. Hai que destacar que o estado de liquidación do orzamento é positivo. O informe de intervención indica que no exercicio 2024 pechouse cun remanente de tesourería para gastos xerais de casi 5.914.000 euros. Isto demostra unha situación económica estable. Pero tamén é importante decir que aprobar a conta xeral non significa que non haxa cousas que mellorar. Significa asumir con responsabilidade a obriga de render contas, ser transparentes e seguir avanzando. As observacións técnicas que aparecen no informe de intervención son coñecidas e teñen que ver sobre todo coa falta de medios, algo común en moitos concellos. O importante é que se identifican, se fan públicas e se traballa para melloralas pouco a pouco. Aínda que a conta xeral se presente fora de prazo, este goberno considera fundamental traela ao pleno, explicala e sometela a control, porque a transparencia non se evita, senón que se practica. En definitiva, hoxe damos un paso máis para que a veciñanza sepa como está o Concello, para mellorar a xestión e para seguir gobernando con responsabilidade e claridade. Gracias. Señor Rouco. Sí, acaba de falar a señora doña Patricia de que hai que ter rigor, hai que rendir contas. Xa puxo a tirita antes da ferida, que aínda que se rindan tarde, o importante é rendilas. Vexamos logo. En todo, dende que comezou este mandato, é habitual que a rendición de contas ante o Consello de Contas, un órgano independente da Xunta de Galicia, se faga tarde e mal neste Concello. Iso é habitual. Non se fai en plazo. O plazo límite, creo que, se non lembro mal, é a mediados de outubro. Non sei se o 15, non lembro exactamente. En outubro. O plazo límite para que todos os concellos de Galicia presenten as súas contas ante o Consello de Contas de Galicia. Este concello, normalmente, faino máis tarde. Pero esta é a primeira vez no mandato, se non lembro mal, que non o fai no ano fiscal. Non o fai,
ao 31 de decembro do ano pasado non se rendiron estas contas. Non se rendiron estas contas. A pregunta é por qué? Porque hai concellos, de feito, creo que son 5 concellos na provincia de Lugo que non rendiron as contas, e hai concellos que non teñen o departamento de intervención e que rendiron as contas en tempo e forma. Como é posible que o Concello de Burela, que tamén fai as cousas, non fora quen de rendir as contas en tempo e forma? Máxime cando naquele momento, nese momento, o ano pasado, a titular da Alcaldía de Burela era a responsable da área económica da Deputación, que tamén non chega a ser agora, pero naquele momento era a súa responsabilidade. É increíble, increíble. Chéganos aquí, en xaneiro, a finais de xaneiro, rendendo as contas, saben vostedes perfectamente que poñen en risco as subvencións da Xunta de Galicia, ao non haber rendido as contas en tempo e forma, que non poden acceder hasta que señan supervisadas polo Consello de Contas. A Xunta de Galicia non pode emitir ningún tipo de subvención a favor do Concello de Burela. E poñen en risco todo iso. Poñen en risco postos de traballo, poñen en risco axudas para a xente, e todo por non facer o traballo como se debe facer. Levámoslo denunciando ao longo de todo o mandato, arrastran os pés, como se facía no mandato anterior, pero agora aínda é peor. Alongan máis os plazos, tendo á súa disposición máis recursos, seguen a facelo mal e non asumen ningún tipo de responsabilidade. É algo realmente asombroso. Eu creo que os veciños e veciñas de Burela, en xeral os cidadáns, tendo en conta o que está a pasar nestes tempos a nivel nacional, xa están bastante fartos de todo isto. De que os políticos, os que se dedican á política, os profesionais da política, non asuman responsabilidades. Insisto, o prazo límite era a mediados de outubro para rendir as contas. Estamos en xaneiro, finais de xaneiro, aínda non se rendiron. Mentres non se rindan, mentres o Consello de Contas non supervise esas contas, non se vai poder acceder a diferentes tipos de axudas e subvencións. E isto é a forma de xestionar a nivel económico ou unha das formas que ten este goberno de xestionar aquí a nivel económico o Concello de Burela. Moitas gracias. Señora Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, compre lembrar que a conta xeral é un acto administrativo obrigado por lei para garantir a rendición de contas e a fiscalización externa. Esta conta seguiu o procedimento establecido, pasou pola Comisión Especial de Contas, estivo en exposición pública e chega agora ao Pleno para a súa aprobación e posterior remisión ao órgano de control externo. Por responsabilidade institucional e polo cumprimento da legalidade, o Grupo Municipal do BNG vota a favor desta conta xeral. Moitas grazas. Señora Iroa. Sí, moitas grazas, señora presidenta. Ben, neste punto da orde do día, pois temos tamén un poquinho a mesma sensación que no punto anterior. Un punto que normalmente pois votaríamos a abstención, xa que entendemos que son expedientes, como ben se dixo, de xestión habituais nunha administración, trámites habituais, pero nesta ocasión o meu voto, o noso voto, perdón, o voto do Grupo Mixto, pois será en contra. Será en contra, non vai valer para nada, pero bueno, vai ser en contra porque tamén podríamos mencionar que non foron capaces de aprobar orzamentos municipais en 2 anos. Nestes 3 anos que levamos de mandato, señor Pillado, ahora digo mandato, aprendindo das súas verbas. En todo este tempo que levamos de mandato só aprobaron orzamento municipal 1 ano. Poderemos mencionar pois que quizáis tamén é falta de traballo esa frase que dixo a señora Hijo, que anotei aquí, fora de prazo. Entregamos isto fora de prazo. Vai pasar algo? Non vai pasar nada, pero, bueno, é outra pedriña máis que dá a ver a forma de traballar deste Concello.
fora de prazo, todo fora de prazo, todo con problemas, todos os expedientes hai nos que traer máis dunha vez porque pasaba algo que non valía e tiñamos que rectificalo. E tamén poderíamos mencionar os malabarismos que se fan coas contas neste concello, non? Malabarismos, falando de malabarismos económicos, pois un goberno que goberna a base de modificacións de crédito, pois pódeselle presupoñer pouca seguridade, pouca confianza, xa que, pois, ao non ter presupostos, pois, bueno, sacamos de aquí, poñemos no outro lado, vamos facendo isto, agora surxenos o outro, pillamos de aquí, poñemos aco, vamos cuadrando, vamos facendo, presentamos esas cuentas, apróbanse, trámite, alá, adjudicado, eso sí, fora de prazo. E de momento nada máis, moitas grazas. Señora Hijo. Gracias. Bueno, por un lado convén non confundir a veciñanza e centrar o debate no que realmente se está votando. O que hoxe traemos ao pleno non é un informe político nin unha aprobación da xestión, senón a conta xeral, que é un documento contable obrigado por lei. Pretender utilizar observacións técnicas para xustificar un voto en contra só é unha excusa política máis da oposición. Ningunha das incidencias sinaladas invalida a conta xeral nin impide a súa aprobación. Aquí hoxe non se escolle entre aprobar ou non aprobar a xestión. Escolles entre cumprir a nosa obriga de transparencia ou non. E nós témolo claro. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Dixo o portavoz do Grupo Mixto hai un momento. Un orzamento aprobado en 3 anos. A todos os veciños e veciñas de Burela que nos teñan a ver, non sei se isto lle sonará de algo. Na prensa nacional seguro que o ven habitualmente. Un orzamento aprobado en 3 anos, en 3 anos. Por parte do goberno da señora López Moreno, a que foi, que agora é presidenta da Deputación, que foi a deputada da área económica. Un orzamento en 3 anos. Todos os anos, neste mandato, a conta xeral foi aprobada fora de prazo, pero é o primeiro ano, creo recordar, que se aproba no seguinte ano fiscal, que non se aproba no mesmo ano. Están obrigados, como dixo a señora doña Patricia, a presentalos por lei, a mediados de outubro. Estamos 3-4 meses despois e ainda non se vai a presentar, porque isto ainda hai un trámite posterior. A máis de pasalo aquí polo pleno, hai un trámite posterior. E isto é unha forma de gobernar que levamos denunciando dende o comezo do mandato. Xo anunciábamos no ano 23, antes do Nadal do 24. Xo anunciábamos que isto iba a ser recurrente, que iba a ser constante. Naquela venderase nos que non se aprobara o orzamento no ano 23 porque se estaba estudiando, preparando e tal, e aprobouse efectivamente, creo que despois do verán ou no verán do 24, pero agora poucas excusas pode haber. Gobernar sin orzamentos é unha situación, cando menos, anómala. Non é imposible, pero cando menos unha situación anómala. E denota tamén unha falta clara de traballo e de disposición. Non pasa nada, dixo o portavoz do Grupo Mixto. Non é correcto. Non se pode acceder ás subvencións e axudas da Xunta de Galicia por non presentar as contas. De feito, é posible que xa se perderan algunhas. É posible que xa se perderan algunhas, pero saberémolo nas vindeiras datas. E todo por qué? Por non haber xestionado adecuadamente. Esta é a realidade. Como comprenderán, nós isto non podemos apoiar nin aprobar. Moitas gracias. Señora Fernández. Nada que engadir. Señor Iroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Efectivamente, señora Eijo, é unha excusa política poder votar en contra. Bueno, parece que tamén, como o señor Pillado, que vostede está, pero non me escoita. Eu non sei se hai alguén do goberno deste Concello de Burela que me escoite. Eu comecei dicindo
que isto era un punto no que normalmente nos absteríamos, xa que entendemos que son expedientes de xestión habituais nunha administración, o sea, trámites habituais, pero nesta ocasión o noso voto tamén vai ser en contra. E vai ser en contra por unha excusa política para poñer en manifesto a súa forma de traballar, que como vostede foi a que ben dixo, van fora de prazo. Por que non se presentou antes? Que lles impideu a vostedes presentalo antes? Non sei se me van contestar, supoño que non me van contestar. Así que, bueno, queda aí no aire. Se lles apetece ben, se non, non pasa nada. Efectivamente, señor Rouco, eu creo que non pasa nada, porque que se perden subvencións. Ao final, buscarás un relato para culpar a Xunta ou para culpar a calquer outro axente externo, pois para dicir, bueno, mira, foi culpa desto, nas temos, perdímolas, ou deixase vostede que xa nin se sepa. Eu refírome que non pasa nada, pois que o discurrir habitual pois vai seguir, non vai haber nada de gravidade nese sentido, non? É pouco máis que engadir. Efectivamente, isto é un trámite no que se presenta a conta xeral, no que seguramente a forma de gobernar a base de modificacións de crédito pois lles fixo intentar axustar un pouquiño máis esas contas, darlles unha voltiña máis ás contas para poder cuadralas, pero pouco máis temos que decir. Moitas grazas. Ben, antes de proceder á votación, simplemente insistir en algo que dicimos sempre, que un orzamento prorrogado non é anómalo nin irregular, é un mecanismo legal, igual que as modificacións de crédito. E se estiveran no goberno, que sempre digo, Dios non o queira, pois saberíano e poderíano, bueno, ver de outra forma, seguramente. O fácil é usar os prazos para embarrar e o difícil é gobernar cando non hai recursos suficientes e, aínda así, pois seguimos avanzando e seguimos traballando para que os veciños e veciñas nin o noten, nin noten que temos que, bueno, pois que ter un orzamento prorrogado e seguimos invertindo e seguimos facendo esas modificacións para poder seguir traballando por Burela. Procedemos a votar. Votos a favor? 7 votos a favor. Votos en contra? 6 votos en contra. Seguimos para a parte da actividade de control. Aquí traemos a dación de conta dos decretos da alcaldía dende o número 2025.301 ata o 2026.0045. A dación de conta de acordos da Xunta de Goberno Local desde o 2025.0020 ata o 2025.0022. E na parte de mocións temos unha moción do Bloque Nacionalista Galego relativa ás consecuencias para a frota artesanal galega da entrada en vigor do Regulamento de Control da Pesca da Unión Europea. Paso a palabra ao señor Pillado. Moitas grazas, señora alcaldesa. Efectivamente, traemos unha moción aquí sobre o sector pesqueiro e as consecuencias para a frota artesanal galega da entrada en vigor do Regulamento de Control da pesca na Unión Europea. Dende o BNG consideramos que a pesca artesanal ten que estar excluída deste regulamento de control, tal que é a reclamación que fai o sector pesqueiro galego, levase exixindo por parte do BNG da súa man, tanto no Parlamento Europeo en Bruxelas como no Congreso dos Deputados en Madrid, como no Parlamento Galego en Santiago, incluso o pasado martes no Pazo de San Marcos en Lugo, na Deputación Provincial de Lugo, e hoxe, como non podía ser de outra maneira, traémolo aquí o Concello de Burela. A política pesqueira común foi aprobada no ano 2014 e para nós non trouxo máis que aspectos negativos que afectan e seguen afectando e de forma negativa, como digo, a frota galego e por extensión, evidentemente, a frota da comarca da Mariña. Un dos principais factores destes prexuicios coa frota artesanal é un regulamento que establece diferencias entre a pesca artesanal e industrial solamente polo tamaño dos buques, pola súa eslora, que sitúa nos 12 metros para diferenciar os que son menos de 12 metros como frota artesanal, os que son máis como frota industrial, e para nós creemos que esa diferenciación é moito máis complexa e difícil de atender a moitos outros factores, non? Incluso creemos que é moi difusa esa diferencia entre a frota artesanal e a frota industrial, entre o sector artesanal e o sector industrial, porque, por exemplo, nos portos de Burela ou de Celeiro faise unha moi boa sinerxia entre o que é as capturas que se fan de forma artesanal e o que é a comercialización e a venda que se converte case ou sin case nun sector industrial, como moi ben ten falado a catedrática de Economía Aplicada do USC, María do Carmen García Negro, que ten unha obra
uns estudios moi bons acerca da frota galega e da pesca galega, non? Galiza ten a día de hoxe unha dos principais frotas da Unión Europea, a primeira do Estado, posúe máis de 3.500 barcos de artes menores, das que a imensa maioría son de menos de 12 metros de eslora, concretamente aquí no Concello de Burela, no Porto de Burela, contemos con 21 embarcacións deste estilo, por iso aquí entendemos perfectamente que ese criterio non se sostén e que a frota artesanal ten que estar fora deste regulamento. É certo que na semana pasada se conseguiu unha flexibilización ás restriccións anunciada polo goberno español, que é recibida con acougo polo sector, un sector históricamente castigado e que vai sobrevivendo en base a resiliencia enorme que ten o sector mineño, os mariñeiros e as xentes vinculadas ao mar. É certo que o goberno español conseguiu introducir unha medida transitoria que é un logro político e sectorial, aínda que é provisional, o que é unha victoria parcial, e pode converterse nun problema estrutural debido aos riscos que implica. Ganouse unha batalla, pero non a guerra, a Pesca de Baixura respira aliviada, pero creemos que ainda non se pode declarar a victoria. Creemos que sería un erro interpretar isto como o final do problema, en realidade debe ser o comezo dun momento crucial para seguir a chegar ao fondo da cuestión. O Regulamento Europeo ten como obxectivos lexítimos e que comparte toda a flota e todo o sector pesqueiro, que é mellorar a trazabilidade, combater a pesca ilegal e garantir a sustentabilidade dos recursos. Naide no sector e na cadea do sector da pesca de baixura discute estes principios, pero creemos que unha cousa é cuestionar a razón que non se fai e outra é a aplicación ríxida e uniforme dun regulamento deseñado para outro tipo de flotas e realidades que non considera as limitacións técnicas, operativas e humanas dos pequenos buques, non? Cuestiónase a esa razón, como se soe dicir, que non coñece o mar lexisla desde a terra, por iso creemos que a solución reside en escoitar o sector pesqueiro e que o regulamento atenda á súa realidade, non? É unha actividade da pesca de baixura que require moita man de obra, que iso é esencial para o equilibrio territorial e social de moitas comunidades costeiras como a nosa, e por iso creemos que esta iniciativa, este sector, o da pesca, debe ser incentivado e non penalizado, e por iso traemos os seguintes acordos que paso xa a ler. Punto número 1, instar a Xunta de Galiza a exercer e defender as súas competencias exclusivas en materia de augas interiores, desenvolvendo normas propias de control adaptadas á realidade da flota artesanal galega. Instar ao Goberno do Estado a que negocie coa Comisión Europea a exclusión da flota artesanal do ámbito de aplicación do Regulamento de Control de Pesca. Mentres esta exclusión non sexa efectiva, a flexibilización e adaptación das medidas que entraron en vigor o pasado 10 de xaneiro ás características específicas da flota artesanal galega, a aprobación inmediata dunha moratoria na aplicación destas normas, abrindo un proceso de diálogo co sector para acordar solucións realistas. Punto número 3, instar ao Goberno do Estado a eliminación da retroactividade das sancións asociadas ao regulamento, evitando que estas impidan o acceso ás axudas FEMPA. E 4, instar ás institucións competentes a incluir na vindeira revisión da política pesqueira común da Unión Europea unha diferenciación clara entre a pesca artesanal e a pesca industrial, atendendo non só a eslora dos buques, senón tamén a criterios como a distancia aos caladoiros, a duración das mareas, o uso das artes sostíveis ou o número máximo de tripulantes. E por agora nada máis. Moitas grazas. Señor Fernández. Moitas gracias, alcaldesa. Boas tardes a todos. Bueno, pois eu creo que esta moción é unha moción que podría presentar calquera dos grupos que estamos aquí presentes hoxe no pleno, non? Eu creo que é a obrigación nosa por defender a nosa flota, neste caso a pesca de baixura, a pesca artesanal, e que debería quedar excluída deste regulamento que ven imposto por Europa. Debería contar cun regulamento propio que teña en conta as características e as peculiaridades que ten a nosa flota artesanal que temos aquí en Burela e en Galicia. O control da actividade é necesaria, pero debe ter a suficiente flexibilidade para permitir realizar a actividade pesqueira da mellor maneira, non expoñendo aos nosos pescadores a posibles sancións por realizar o seu traballo. É importante escoitar ao sector antes de legislar e tomar decisións que poden perxudicar ou incluso poñer en risco a actividade. Esa labor de escoita debe facerse antes de tomar decisións tan importantes e lesivas para o sector como os que marca este regulamento. Ese proceso de escoita sí que o fixo o Goberno de España, como o ministro Planas á fronte, poñendo inmediatamente medidas en riba da mesa para poder poñer solucións a estas reivindicacións que lle fixo chegar ao sector. Dende o Ministerio puxéronse medidas para flexibilizar as medidas impostas desde Europa, adaptando as necesidades do sector, que farán posible seguir desenvolvendo a actividade sin ese risco que temían os nosos pescadores de recibir sancións
ante as medidas de control que os pescadores evidentemente non poden cumprir con este regulamento. Basicamente, nosotros estamos a favor da moción. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Como escoitaron, hai 4 puntos de acordo, 3 deles son instando ao Estado e un é instando á Xunta. Non podía faltar nunha moción do BNG instar á Xunta de Galicia a algo. Fíxense vostedes, o 10 de xaneiro deste ano entrou en plena aplicación o regulamento que revisa de maneira profunda o réxime de control de política pesqueira común e impón novas obrigas en materia de seguimento, notificación electrónica, localización, etc. para a flota, para as actividades pesqueiras. Aínda que o regulamento europeo prevé expresamente, atención ao que vou dicir, que os gobernos dos Estados membros poden flexibilizar algúns destes requisitos, repito, os gobernos dos Estados membros. Volvo a dicir por terceira vez, os gobernos dos Estados membros. Poden flexibilizar algún destes requisitos e adaptar as novas obrigas á realidade do sector e ás peculiaridades das distintas flotas. O Ministerio de Pesca non o fixo. O Ministerio de Pesca non o fixo. Por iso, poñéndonos ao carón dos profesionais do mar, resulta necesario reiterar estas demandas estando ao Goberno de España a abandonar a súa posición de pasividade e de oídos xordos ante as demandas do sector e requirille con total contundencia que faga uso efectivo das posibilidades que ofrece a normativa europea para aplicar un réxime de control máis flexible e adaptado á realidade operativa da flota galega, especialmente a artesanal e a do litoral. Nós defendemos que algúns aspectos deste regulamento requiren certa corrección. É evidente. O sector falou claramente. Pero é cousa do Goberno Central poñelos en marcha. Isto é unha competencia do Ministerio. É cousa do Goberno Central poñelos en marcha. Por iso é sorprendente que o BNG, sabedor disto, meta unha vez máis a Xunta de Galicia polo medio nesta moción. É sorprendente. É máis, a Xunta de Galicia, no seu momento, xa se puxo en contacto co Ministerio e trasladoulle as reivindicacións dos pescadores. Todas estas reivindicacións. Ata o día de hoxe, ninguna resposta. Ninguna resposta. Moitas gracias. Señor Pillado. Perdón, señor Iroa. Sí, estou aquí, señora presidenta. Sigo aquí. Moitas grazas. Ben, nós estamos a favor desta moción. Entendemos que todas as administracións, todas, dende o Estado ata o último concello, pois debe defender os seus veciños e os seus sectores económicos e comerciais, en este caso máis concreto, pois como estamos aquí en Galicia, pois defender o sector pesqueiro, os traballadores dese sector e a todo o ámbito en xeral, pois ante os agravios que se somete desde outras administracións, neste caso dende Europa. Velar e loitar polos intereses das nosas empresas, os nosos traballadores, o noso sector, pois entendemos que é primordial para todas as administracións. O luns, na comisión informativa que tratamos este punto, eu fixenlle unha pregunta á señora Fernández, señor Pillado, fixenlle unha pregunta á señora Fernández, para que despois non diga que non pregunto. Si no primeiro punto, o que insta a Xunta de Galicia, pois, se refería a desarrollar conceptos concretos nunha normativa ou si era unha normativa xeral pois, para cubrir todos estes ámbitos. Pois, aclarouseme que era desarrollar unha normativa nese sentido. Claro, o que me fixo dudar foi pois, que tipo de competencias podría ter a Xunta nese sentido para desenrolar esa normativa e que validez tería esa normativa frente a outros niveis de administracións, frente ao Estado ou frente a Europa, porque sí, pode ser que a Xunta desenrole unha normativa adecuada e veña outra administración, non vou especificar unha, e prevaleza o que digan eles sobre o que temos aquí, non? Pero, bueno, neste sentido, lóxicamente, creo que todo o mundo que estamos aquí estamos a favor de que isto sexa así, algún detalle arriba, algún detalle abaixo,
pero creo que todos defendemos o sector, defendemos os nosos veciños e defendemos este debate político. Moitas grazas. Señor Pillado. Vou por partes respondendo, logo sigo co argumentario. Mire, señor Rocco, as cousas no BNG podemos ter moitos efectos, pero nós facemos ao azar, nin as facemos por capricho. Estamos á Xunta de Galiza, e como di precisamente o noso primeiro acordo, porque falamos de pesca de baixura que se leva a cabo en augas interiores e, como vostede ben dixo, no litoral. Entonces, a Xunta de Galiza debe defender as súas legítimas competencias nese eido e aplicalas. E xa aproveito para dicirlo tamén ao señor Eiroa que, claro, as competencias da Xunta son as augas interiores. E aí debe legislar tamén a rural. Que ten que estar supeditada a normativa ou regulamentación superior, evidentemente, pero hai competencias de sobra na Xunta de Galicia ou debe ter para aplicalas neste sentido, porque, como tamén ben dixo o señor Eiroa, todas as administracións deben estar implicadas neste tema. Señor Eiroa, das comisións informativas tamén se sale, é dicir, hai máis vida alá das comisións informativas. Entón, está moi ben que pregunte, que me consta, pode vir ao Concello preguntar, pode nos chamar por teléfono, pode vir ao Concello cando queira resolver dúbidas, se non é suficiente co que lle respondemos nas comisións informativas, porque queremos que a nosa labor non se debe supeditar só ao que faigamos neste pleno e nas debanditas comisións informativas. Ben, señor Rouco, tamén lle digo que a Xunta de Galiza, estou seguro que falou co Goberno do Estado, se o diálogo foi como co Tratado Mercosur, igual non é que funcionara moito a comunicación, pero eso, hoxe parece que vamos ir bastante de acordo nesta moción, non vamos entrar nese debate, porque o que nos trae aquí é o mar, é como, bueno, ben se manifestou o sector pesqueiro estes días, o mar non é unha oficina, o mar é un ambiente hostil, que ambiente imprevisible, e pretender que as tripulacións que están embarcadas na frota de baixura operen dispositivos electrónicos para registrar datos ou cubran procedimentos administrativos, aumenta o seu risco e crea unha certa incerteza xurídica. E iso non vai ter máis sustentabilidade, senón que vai ter máis sancións involuntarias, o abandono da actividade pesqueira e a falta de relevo xeracional que xa existe, como ben dice case sempre o sector. Ben, é certo que insisto en que, así como creemos que a flexibilidade acadada non pode ser un punto final, ten que ser un punto de partida. Ahora, o Goberno español debe demostrar que existe unha vontade real de defender unhas regulacións máis xustas, proporcionadas e intelixentes en Europa, e débese considerar as características específicas da frota pesqueira e do sector da baixura e adaptar as regulacións a esta frota, non? Porque a frota galega, a pesca en Galicia é un dos modelos máis sostibles que hai, porque ten un baixo impacto ambiental, usa aparellos de pesca moi selectivos e basease nun coñecemento tradicional do medio ambiente, como só decir eu, naide vai cuidar máis o mar que os mariñeiros galegos e as xentes, os homes e as mulleres que traballan no mar en Galiza. Impoñerlle unha burocracia excesiva non vai mellorar o sistema, senón que acelerar a súa desaparición, abrindo camiño a modelos máis desequilibrados, e cando non teñamos a nosa frota faenando nas nosas augas, virán frotas de outros lugares que non van a respetar nin o regulamento europeo nin outras normativas. Esta primeira batalla demostrou algo que é fundamental e nós creemos que é moi positivo, que é a pesca de baixura sabe defenderse, e o futuro decidese en Bruselas, e ali é onde hai que levar a voz do sector pesqueiro. Polo de agora, nada máis ata o torno de peche, porque creemos que, por sorte, pode que haxa unanimidade nesta moción. Moitas gracias. Señor Fernández. Moitas gracias, señor alcalde. Non tiña pensado facer esta segunda intervención, pero visto que a Xunta parece que vai deixar as súas delegacións de pesca, supoño que suprimirá a Concellería do Mar, igual que fixo co delegado de pesca aquí en Lugo, que estamos sin delegado de pesca desde fai bastante tempo. Pero, bueno, vale, nosotros, xa digo, vamos a aprobar a moción, eso que está o Goberno Central, como ten que ser, vamos a defender esta reivindicación porque entendemos que é xusta. De todas formas, di o señor Rouco que non, que o Ministerio non fixo nada. O Ministerio ten unha cousa moi boa que é o BOE, e no BOE é onde se poñen todas as cousas. Isto é un documento oficial, e aquí están todas as medidas que puxo o Ministerio, como xa dixen antes, o Ministerio puxo todas as medidas para poder flexibilizar este regulamento da Unión Europea, e desde logo, como xa dixen antes, é un acordo co sector. Houve unha reunión en Madrid, onde tivemos además representantes do pobo ali representando ao sector pesqueiro, co que tamén tivemos falando sobre
se era positivo ou non era positivo este acordo, manifestando que sí que era positivo, con lo cual non entendo moi ben esta maneira de enfangar o tema, quero dicir, pero o BOE fala, os papeles falan e o Ministerio fixo o que tiña que facer. Señor Rouco. Non acepta ningunha crítica real e efectiva, ningunha. Todo é, pos demais, cando lles len a cartilla, enfangar. Todo é enfangar. Vostedes, cando acusan de forma vehemente e de forma sin sentido e sin argumentos, non enfangan. Vostedes son maravillosos. Vou repetir para aqueles que non nos escoitaron, que aquí no pleno parece ser que hai algún que non nos escoitou. A modificación destes regulamentos europeos son competencia única e exclusiva dos gobernos dos Estados membros. Competencia única e exclusiva. Hai a posibilidade de flexibilizalos, pero é competencia única e exclusiva dos gobernos dos Estados membros. Fíxense, en febreiro do ano 24, a Consellería do Mar presentou ante a Secretaría Xeral de Pesca do Ministerio de Agricultura e Pesca e Alimentos 23 propostas co fin de poñer en marcha determinadas flexibilidades, febreiro do 24, exencións e medidas de simplificación no desenvolvemento do Regulamento do Control de Pesca, neste regulamento, xa en febreiro do ano 24. Entre as propostas, un breve resumo, a exención de determinadas categorías de buques pesqueiros na obriga de completar e presentar unha notificación previa e unha declaración de trasbordo, a exención para determinadas poboacións da obriga de estivar por separado as poboacións demersais suxeitas a plans plurianuais, as normas sobre procedementos de pesca e relativas ás pequenas especies peláxicas, as normas sobre os observadores encargados do control, as normas sobre inspeccións das autoridades competentes dos Estados membros e dos operadores. Como iso non fora suficiente, en setembro do ano pasado, mantívose unha nova reunión para abordar as novidades que había no regulamento de control pesqueiro e acordouse iniciar o proceso para articular medidas de flexibilización, simplificación e exención previstas no propio regulamento comunitario. Valorouse a posibilidade de flexibilizar a xeolocalización para os buques de eslora inferior a 9 metros. Valoráronse outros aspectos relacionados co diario electrónico e construíronse dous grupos de traballo, un para a pesca profesional e outro para a pesca deportiva. A pesar do tempo transcorrido e das posibilidades de flexibilización que ofrece a normativa comunitaria á data da entrada en vigor das novas exixencias, o Ministerio non adoptou ningunha decisión relevante. Que é quen pode adoptar esas decisións? O Ministerio. Convén lembrar, ademais, que tanto as Cortes Xerais como o Parlamento de Galicia, diversos concellos, cofradías e múltiples organizacións pesqueiras xa trasladaron esta mesma demanda, requirindo ao Goberno de España, repito, requirindo ao Goberno de España, a analizar e impulsar as medidas de flexibilización, exencións e simplificacións xa previstas no regulamento. Iniciativas que contaron co respaldo maioritario dos grupos políticos, incluindo, curiosamente, o Grupo Socialista, que forma parte do mesmo Goberno de España, que permanece pasivo ante as demandas do sector aquí en Galicia. Repito, nós consideramos que a Xunta aquí no regulamento pouco pode facer. Honradamente, acabo de explicar, unha vez máis. É cousa dos gobernos centrais. A flexibilización dese regulamento ten que ser cousa dos gobernos centrais de cada país. O que si pode facer a Xunta de Galicia é o que vostedes fan nesta moción, basicamente, instar ao goberno central a que faga esas modificacións neste regulamento. Estamos falando do regulamento este en concreto. É o que estamos a falar. É o que poden facer. Pero dali a máis, é que pouco máis poden facer, máis que instalos. Presentarlles as propostas e esperar a que lles contesten, que de momento ben ben. Non lles contestaron. Nos últimos días parece ser que sí que houve avances, pero esta é a realidade. E pola nosa parte, ainda que a pesar de que entendemos que a Xunta aquí non pouco pode facer neste regulamento, máis que instar ao Goberno Central a facer determinadas modificacións trasladadas por parte do sector, nós estamos a favor de que se fagan esas modificacións. Moitas gracias. Señora Iroa. Sí, moitas grazas, señora presidenta. A verdade é que tampouco tiña pensado estenderme moito máis, porque, como xa dixen, estamos a favor desta
desta moción. Entendemos que os puntos nos que se insta ao Estado son axeitados. E o primeiro punto no que se insta a Xunta de Galicia, eu entendo, vou empregar unha frase que tamén emprega o señor Pillado, é un brinde ao sol. Dicir que a Xunta de Galicia faga unha normativa, decímolo. Que esa normativa, como ben dixo o señor Pillado, ante outras de nivel superior non vai ter ningún peso, ningunha validez, tamén, pero que a Xunta faiga a normativa, que a faiga. Eu, pola nosa parte, non temos inconveniente en facer iso. Por certo, señor Pillado, pregunto, investigo, leo, procuro informarme. Si necesita que pase polo seu despacho, só ten que dicirmo. Aquí, eso sí, ten que ser pola tarde, que polas mañás xa saben que traballo e non teño disponibilidade, pero pola tarde, se necesita que acuda, non o dubide. Nada, para rematar, reiterar o noso apoio ao sector. De feito, lembro perfectamente a movilización que se menciona nesta moción, unha delas, o do día 6 de abril de 2024, nas que este grupo, este concelleiro que lles fala, estivo presente, que se levou a cabo no Porto de Burela, diante das oficinas da Cofradía de Pescadores. E, efectivamente, lembro ao señor Pillado ali con distintos membros do Bloque Nacionalista Galego. Tamén lembro ver ao señor Carlos Méndez, estaba un poquinho máis afastado do que era o acto, pero sí que efectivamente estaba por ali. Tamén lembro ver ao señor Ángel Fernández. Que non estaba era o concelleiro do Mar, o señor Ramiro Fernández. Ese sí que non estaba. Supoño que tería algo moito máis importante que facer que estar ali apoiando ao sector. E quen tampouco estaba, era a señora presidenta, que ese día coincideu mal e estaba na festa do Chícaro en Foz, non? Pero, como digo, pola nosa parte, estamos a favor desta moción. Moitas grazas. Señor Pillado, turno de peche. Ben, señor Eiroa, cando vostede queira. Xa eu dixo moitas veces, se quere falar comigo, presencial, online, WhatsApp, correo electrónico, chamada, xa eu dixo moitas veces, cando vostede queira. Falou de que sería un brinde ao sol que a Xunta de Galiza fixera normativas ou legislara. A Xunta de Galiza non é unha xestoría, é unha comunidade autónoma que goberna o noso país, Galiza. Porque se a Xunta de Galiza non pode dictaminar normativas, entón os concellos é o que facemos. Porque nos concellos, por exemplo, temos ordenanzas, que sí, están supediadas ao motivo oficial, pero estamos obligados en moitos casos a ter ordenanzas. Temos ordenanzas que, de alguna maneira, regulan certos aspectos básicos para o Concello. A Xunta de Galiza, no que é a competencia das súas augas interiores e do litoral, está obrigado a dictaminar leis non, ou normativas ou regulamentos, pero te pode regular, evidentemente. Ben, señor Rouco, non se trata de pelexarnos ou debater ou mirar quen fixo máis, ou trátase de traballar da man do sector. Non temos que pelexarnos aquí tampouco quen estuvo na manifestación, que non, a semana pasada houve unha e foi quen decideu ir a Puido. Eu non vou ás manifestacións a pasar lista, porque cando vou ás manifestacións vou a outras cousas, a manifestarme e a defender as causas xustas que ali se proclaman. Pero nós creemos que ante situacións críticas, vou unha cuestión sobre, non sei se leu o título da moción, Regulamento de Control da Unión Europea. Na Unión Europea non goberna, non ten a maioría o Bloque Nacionalista Galego Europeo. Creo que é o Partido Popular Europeo. Entón, claro, é que isto ven da Unión Europea. Na Unión Europea nós non gobernamos. Gustaríanos, pero de momento só temos a Ana Miranda. Ben, pero como creo que é un tema no que pode haber unanimidade, insisto, queremos que ante unha situación crítica como esta é destacar a unanimidade que podemos acadar hoxe aquí no Concello de Burela ou que se acadou o pasado martes na Deputación Provincial de Lugo, onde, por exemplo, o seu compañeiro Demetrio Salguero non teve tantos miramentos nin puxo tantos problemas a esta moción, pero bueno, vostedes sabrán, non? Agardamos que en Santiago de Compostela, no Parlamento Galego ou no Congreso dos Deputados en Madrid ou mesmo no Parlamento Europeo de Bruselas, todos os representantes galegos o teñan tan claro como o temos nós aquí. Cantos máis representantes públicos galegos defendan os intereses dos galegos e das galegas, máis sinxelo vai ser resolver problemas deste tipo, tan claro como pode ter Ana Miranda, a deputada galega en Bruxelas, e como, xa sei que non vai moito ao caso, pero como tamén é unha situación ou unha problemática que nos atañe a todos os que estamos aquí, a toda a poboación de Burela,
da Mariña e de Galiza saben que este domingo 1 de febreiro ás 12 da mañá sae dende a Alameda de Santiago de Compostela unha manifestación en defensa da sanidade pública e animamos e invitamos a toda a xente que poida acudir para defender tamén, igual que o sector pesqueiro e a frota galega, a sanidade pública galega. Moitas grazas. Señora alcaldesa, por alusións. Sí, pode. Que parece aquí que só traballa o señor Eiroa. Non sei, parece que el debe ser o que le está levantando o país. Teño que recordar que eu tamén teño o meu posto de traballo, que eu non vivo desto. Cando teño que traballar, non sei se naquela manifestación estuvo ou non estuvo. Alégrome de que me botaran falta, eu botei non falta nada do outro día. E seguramente teria a tarde libre, porque dice que polas tardes tenas libres. Así que nada máis. Simplemente aclarar que eu teño o meu traballo na fábrica de Alcoa, para que non o seipa, e teño que ir a traballar cando me toca, claro. Ben, Por alusión, procedemos... señora alcaldesa. Estaballe contestando ao que lle dixo vostede antes. Bueno, por alusións. Que non se convirta isto nun debate, pídollelo, por favor. Si lle deu a palabra ao señor Fernández por alusións... Conteste rápido, por favor. Bueno, que lle contestou ao que vostede debería dixo. darme a posibilidade de, por alusións, de poderlle contestar. Señor Eiroa, isto non se pode convertir nun debate, simplemente lle contestou ao que vostede lle Sí, dixo. pero é que as alusións están contempladas no reglamento no ROF. Que lle quere decir? Remate. Pois quero dicir que vostede non é o único que traballa aquí. Non é o único que traballa. O sea, deféndese dicindo que tiña que traballar, pero despois acúsame a min de que igual onde estaba. Cal é a súa coherencia, señor Fernández? Non se preocupe, señora presidenta, que non vou prolongar moito máis isto, pero non me parece coherente as súas palabras. Moitas gracias. Ben, procedemos a recoller o voto. Votos a favor. Unanimidade para este punto tan importante para Burela, para o sector e para a Mariña en xeral. Ben, pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Paso a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Primeiro vamos a facer un par de rogos que nos trasladan. O primeiro é mellorar a iluminación dos pasos de peóns de varias rúas de Burela, que pola noite están escuras e é un perigo constante. Parece ser que varios veciños xa o denunciaron en varias ocasións e que nada se fixo. Débese tomar como exemplo, por exemplo, outros lugares, outros concellos da nosa Mariña, no que os pasos de peóns están perfectamente iluminados. Pola noite, cruzar por aí é moi perigoso. Deberían revisalos. Outro rogo que nos trasladan, mellorar o valado do área deportiva que hai, do parque deportivo que hai na parque de Rosalía de Castro. Porque cada certo tempo, cada 2x3, saen disparados os balóns e acaban golpeando os diferentes vehículos que ali se atopan aparcados cerca desa pista deportiva. E parece ser que xa lles trasladaron esta cuestión e que nada resolveron neste asunto. Pois rogámoslles que se fagan cargo disto. Varias preguntas que nos trasladan. Por que este goberno non tivo en consideración o rogo trasladado polos veciños? Bueno, fixo o Grupo Municipal Popular no último pleno ordinario, pero foi trasladado polos veciños no último pleno ordinario do ano pasado, no que se lles requería que tiveran en conta as peticións dos veciños e das veciñas da zona da Casilla, que pedían que se retirara a sinal de dirección prohibida, que se situou no entronque do camiño que baixa dende este lugar á Estrada da Marosa, e que lles fai dar un rodeo enorme para acudir ás súas vivendas. Eles o que piden é que se mellore ese camiño, non que lles poñan unha sinal de dirección prohibida para facerlles dar máis volta da que xa dan. Seguinte pregunta, por que este goberno, xa que non dá resolto o problema das ratas que circulan polos sumidores de Burela, cando menos non cumple coa palabra dada, salvo que foran hoxe ou onte, no relativo a cambiar o formato das reixas de certos sumidoiros que están a carón de locais públicos para dificultar que as ratas saian e circulen polos medios dos clientes de ditos locais. Cal é un motivo polo que a día de hoxe, bueno, a día de hoxe non, pero nestas datas, a iluminación pública da rúa Rosalía de Castro segue a desaparecer cada pouco tempo, sumindo as beirarrúas da mesma na total oscuridade. En teoría, xa se resolvera esa problemática. E por último,
non nos contestou nin ao señor non se nos contestou nin ao señor Eiroá nin a min cando lle cuestionamos por que non fará aprobada en tempo e forma a conta xeral. Por que non foi aprobada en outubro, a mediados de outubro? Cal é a razón pola que a finais de xaneiro aínda non fora presentada ante o órgano consultivo do Consello de Contas de Galicia? Queremos sabelo. E nada máis. Moitas gracias. Señor Eiroá. Sí, moitas grazas, señora presidenta. Oxe, nada, acabamos rápido. Ben, en canto aos dous primeiros rogos, aínda que non se teñen que contestar, iluminación dos pasos de peóns perigosos, somos conscientes e non solamente se van a iluminar, sino que imos a facer accesibles bastantes en Burela. É un proxecto que se vai a facer en este ano e medio que nos queda. Iluminalos e facelos accesibles. O valado da área deportiva de Rosalía de Castro, estivemos ali con comerciantes e con persoas que utilizan a pista. É algo que xa está mirado, pedido coa empresa que fixo esa obra, porque, valoramos facelo de diferentes formas e había unha forma máis rápida, pero non é axeitada, e o que pretendemos é subir, digamos, dentro dese proxecto que quedou ben, está con material, non con calquera tipo de rede, queremos que siga quedando ben e que sexa do mismo tipo, digamos, que está. Co cal, esa coletilla de que non se escoita aos veciños e non se fai nada, non é verdade. Porque cando detectamos isto, que me alegro de que os dous rogos, evidentemente, uns xa os vemos, que é como a iluminación de paso de peóns, que foi sempre en Burela. Había bastante carencia de iluminación e pouco a pouco estamos cambiando todas as farolas para luz LED. Estamos iluminando moitísimas calles, non sei se pon isto en valor. A maiores estamos intentando garantir a seguridade dos peóns, e isto é moi importante, dos pasos de peóns. En canto ás preguntas, a casilla, a sinal de prohibida, claro, vostede fala de veciños e veciñas así, random, pero é que nós tamén falamos con veciños e veciñas da zona e reunímonos con eles ademais para outras cuestións. E son moitos e moitas os que sí están a favor, pero é que nós, sobre todo, temos que velar pola seguridade de todos, de todas as persoas que pasan por aí, co cal, non porque veñan aquí a facer un rogo ou unha pregunta ou porque a unha serie de persoas determinadas non lles guste unha acción, a debemos cambiar. Non temos que ser máis coherentes e utilizar o sentido común. A de ratas e eses sumidoiros voulle deixar ao meu compañeiro, ao concelleiro de Obras. A de iluminación de Rosalía de Castro, que é unha avería que tivemos bastante grande, tamén lle vou a deixar a él. E a cuarta, o da conta xeral, xa lles expliquei en varias ocasións que durante o ano 25 tivemos 6 veces, 6 cambios de persoa que ocupou a intervención, o sea, 6 cambios, 4 persoas. O interventor que temos neste intre, estivo, foi pai, estivo de baixa por paternidade xusto 4 meses, que, é unha casualidade, pero son xusto os meses que nos retrasamos, pero é certo que un pouco o que dicía antes, ao final os concellos temos certas limitacións e ese cambio de 6 veces no servicio, cambiar de persoa, sí que nos condicionou. A pesar de eso, temos hoxe aquí a conta xeral. Pasolle o turno de palabra ao señor Fernández para que conteste estas dúas. Sí, o tema das ratas é un problema nun sitio concreto de Burela. Estuvemos ali vendo a situación, son sumideros como a saen todo Burela, pero parece ser que ali as ratas salen polos sumideros eses. E estuvemos ali co jefe de obras. O que se dixo é que buscara un formato para poder poñer ou sobrepoñer por encima dos que hai para que, facelos máis estreito para que non poderan salir para arriba se un caso saliran. Con tema da iluminación, xa lle digo que non é este, temos un fallo en Rosalía de Castro, temos varias averías, ahora mesmo tivemos tamén o
o electricista tuvémoslo, bueno, con un tema personal que non puido estar traballando uns días, e sí que é verdad que estes días de tormenta, con tanta auga, pois, ocasionanse moitísimas máis averías na iluminación. Vamos priorizando pois, as zonas que vemos máis importantes para iluminar e esperamos que pouco a pouco os vai solucionando todos os problemas de iluminación que temos. Nada máis. Nada, pois moitísimas gracias ás persoas que estades aquí no pleno, ao persoal da casa, secretario, interventor, e a toda a corporación e as persoas que nos seguides. Boas noites.